errekari. Xorieri mintzo zen xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Última hora, orde de detención do Tribunal Penal Internacional contra Netanyahu por crimes de guerra e xenocidio contra a poboación de Palestina. Por outra banda, seguimos en noticias de Andrés Nogueira, o coñecido autor do bestseller O meu método é máis eu, só pode quedar un. Tal e como lles informamos en anteriores boletíns, o escritor falta do seu domicilio dende hai xa unha semana. As últimas informacións de que dispomos apuntan a que o escritor podría ser o principal sospeitoso da desaparición do coñecido empresario Elon. En canto teñamos máis datos ampliaremos esta noticia. Un amago é un dos meus autores favoritos. Haberá que confiar na policía. Gústache? A min pareceme un escritor xenial. Lín un dos seus primeiros libros. Como se chamaba? O de Experimento Libre é outro relato magnífico, do mellor que lín en moito tempo. Unha obra mestra. Moi ben, Deberían recomendala nos institutos. como a Calderón de la Vega ou Benito Pérez Valdés. Sí, aos rapaces seguro que lles encantaría. Gústame saber que temos algo en común. Pero imos comezar. Onde está o teu currículum? Aí. Ah, perdoa. Pois moi ben maquetado. Gústame o tipo de letra. Cale? Gautami. No Word está entre a Garamond e a Georgia. Que descoberto. Na foto seis moi serio, non? Unha foto de DNI normal, non? O que se pedía. Se és capaz de por esta cara tan seria que tes personalidade e non te deixas pisar por ninguén. Engánome? Creo que non. Moi ben. Como soubeches da oferta de traballo? Lino no xornal. Un teléfono destes 806. Ah, por teléfono. 1 hora e media falando cun robot para conseguir cita. É o sistema que se leva agora para pedir cita no médico na declaración de renda. Unha mágoa que o teléfono desta empresa non sexa de balde. Que se lle vai facer? Case 100 euros sai unha chamada. Tes que velo como un investimento. Ben, saberás que para o posto ofertado é preciso ter menos de 23 anos, a correspondiente licenciatura universitaria e al menos 2 anos de experiencia. Ademais, un máster no estranxeiro, a poder ser noutro continente. Cursos de 6 meses, oral e escrito, en París, Berlín, Beijing, Roma ou Donosti. Falas máis idiomas? Sí. E cales podemos falar? Se quere, podemos facer a entrevista en calquera deses idiomas. En alemán tamén? Sen problema.
Ich mag die Sprache von Angela Merkel. Ich auch. En ersten Sprachen merken mag speziellen Song. O inglés é moi útil, pero o alemán é Alemanha. Que país. Ben, coñecemento de linguaxe C e base de datos, xestión e consultas SQL, xestión e administrador de redes, instalacións de PC servers, Linux e Windows. Que tal levas iso? Pois a linguaxe de programación tipo C non está mal. Para facer certas implementacións pode valer. Logo, para codificar, pode ser un pouco máis complexo que con outras linguaxes. O decodificador en si mesmo tamén, bueno... Suficiente, grazas. Disculpe, non quería... Fachendear dos teus coñecementos? Pois acabas de facelo. ofender. Non, para unha empresa como a nosa é preciso xente con certa presunción. Persoalmente, agradeces. Non é de que? Peor sería que foses un apoucado ou inmaduro. Xa. Ti sabes o que necesita a nosa empresa? Non. Ou sí, depende. Un home de acción. Un home de acción dende o seu pasado, dende que era adolescente. Non pensas darme algúns datos? Datos? Datos. Que dices? Biografía, información persoal. Creo que non entendo. Cando tiveches a túa primeira experiencia sexual? Creo que iso non importa demasiado. Veña, conta, cantos anos tiñas? 21. Ou sexa, fai pouco. Relativamente. Cando un é novo como a ti, todo acaba de ocorrer. Foi en verano, ao sair de traballar. Ela levaba un mes na empresa, en recursos humanos. Para, para! Pensei que lle interesaba. Quen? Ti ou o teu currículum? Disculpe, creo que falei demais. Aínda non me falaches do teu máster? Teño dous. Un na Universidade Autónoma de Sinaloa e outro de Ciencias da Comunicación Digital en París. Estudos intercontinentais? Sí, en México. Drogas? Drogas? Que? Se consome drogas. Non. Seguro? Son deportista. Seime divertir de outros xeitos. Alcohol? Algúnha copa de cando en vez. Cando vou cenar cos compañeiros, pero nada máis. Seguro, non me estarás mentindo. Non. Eu non sería capaz de beber nun bar rodeado de fracasados que só saben botarlle a culpa a crise da súa desgraza persoal. Tes razón, a xente é moi cobarde, non sabe ser donos de si mesmo. O alcohol degrada, impide que te convirtas nun emprendedor. Bueno, tampouco te pases. Moi ben. Recoñezo que es un gran candidato. Gracias. Saberás que coa nova reforma poderemos despedirte en canto nos pete. E non te fagas ilusións co soldo. Poderemos baixarcho en calquera momento. Estou cobrando paro. Como? Que estou cobrando paro. Quédanme 7 ou 8 meses. Ah, o paro! Sí, sería un bo complemento para a miña nómina. Un bo complemento que podería ser o único complemento. Xa sabes. A crise. Iso é. Estamos no mesmo barco, non? Traballadores e empresarios xuntos. Xuntos. Isto arranxámolo entre todos. Entre todos. Ben, un minuto para ir ao servizo. 2, pero só en caso de urxencia. Non terás descanso para comer. Entre a 1 e as 3 da tarde, a empresa facilitarache un vaso de auga traída e un prato de arroz. Estou a dieta por unha úlcera gástrica, sen problema. En épocas de moito traballo, montaremos 5 cáteres nos baixos do edificio, para que poidades dormir tranquilamente entre 3 e 4 horas e por quendas. De pequeno vivín nun internado, aí me acostumaba. Internado.
Sí, ao principio estaba a media pensión, era divertido. Logo xa me fixen interno. Non era un centro de menores. Terás que pedir un certificado de penais o antes posible. Algún prexuizo racial? Como? Non entendo. Se tes algún problema en convivir con negros, sudamericanos ou chineses, laboralmente, quero dicir. Non, se eles están aquí é porque queren a súa oportunidade. Moi ben, pois acabas de superar a primeira fase. Que? Non. Sí. Non. Así, digo yo eu. Non. Xa está, co. Xa está. Pensei que sería máis difícil. A xente fala demasiado da nosa empresa, pero a nosa empresa respira, vive, sente. Ten un gran corazón. Un pouco de sorte algún día serás dos nosos. Agora só tes que esperar. Esperar, canto? En 2 semanas chamarémoste a cobro revertido para informarte dos prazos. Deberás, antes de entrar na segunda fase, deberás superar un curso de formación de 6 meses. Se cadra non. Durante ese período traballarás connosco previo abono de 3.000 euros. Podo pagar con tarxeta? Que non, tío, que non pode ser tan difícil atopar unha hicha que non che faga dola vista. Non me toques os 5,5 millóns de parados e non hai unha que estea ben. Iso pasa por deixarlle estudar a todo o mundo. Que es fea? Pois non te mates, que total ninguén te vai contratar. Oes, teño chollo. Que fillo de selección natural con efectos retroactivos. Traballa ti tamén un pouco, mamón, e se sabes algo pega un toque. Mariana López Soliño. Sí, son eu, encantada de coñecelo. Podesme explicar, Mariana, como é que viñeches ti e non a túa filla esta entrevista? Perdón? Tua filla, é ela quen quere o traballo, non? Non, son eu. Espera, estánme a dicir que esta da foto es ti? Sí, claro. Pero, muller, se apostos podías para da primeira comunión. Vaya, fixen hai algún tempo, pode ser que quedara algo desfasada. Cher quedou algo desfasada. Os pantalóns de peto quedaron algo desfasados. A expresión chachi piruli quedou algo desfasado. Esta foto é auténtica prehistoria. Será un par de anos. Serán décadas. Non, anos. Como moito, 5. Así que 5. Como moito. Mira, non sei que levo peor, que me mintan ou que me tomen por parte. Vale, 10, ten 10. Era a máis recente que a tiña, de cando renovei o carné. Xa. O resto do currículo igual de recente. Está actualizado, é todo verdade. Menos a foto. Só é unha foto. É moito mellor coñecer a xente en persoa, non si? Pois se teño días generosos e que mellor non che vou contestar. Verás, Mariana, a empresa da que pretendes formar parte, esta empresa, é líder indiscutible no sector das redes sociais deste país. O noso buque insignia, a páxina Pet con Pet, mascota con mascota, ten máis de 3 millóns de usuarios en todo o mundo, xerando un volume superior ás 10 millóns de visitas ao mes. Isto supón para nós... Non podo, é superior a min. Que foi? Atópase mal? Ponte de pé, fai favor. Perdón? Perdón, ou es de comprensión lenta ou estás xorda. En calquera dos dous casos non me serves, porque o posto para discapacitados o teño cuberto. En serio que queres que cho repita? De pé, póñeme de pé. Dá unha volta. Pero ponte a dereita, muller. Vale, a ver, de que vas vestida? Perdón? De entrevista de traballo. Vou vestida de entrevista de traballo. Vale. E de que o traballo? De diseñadora gráfica. E de que vai o deseño gráfico?
Ui, só esa pregunta podría levarnos toda a mañá. Tes 5 segundos. 4, 3... Vai de comunicar e transmitir dun xeito visual unha mensaxe concreta a un grupo social determinado. Vale. E que mensaxe crees que me estás a transmitir cando ves vestida desa maneira? Que son unha profesional preparada, con anos de experiencia ás miñas costas e cunha capacidade de traballo fora de toda dúbida e distracción. Non. Pois foi o que lle pedín a dependenta. Mira, eu cando te miro vexo aburrimento. Ai, para nada, Se son unha persoa moi extravertida e teño moito sentido do humor. Pois que pena que non repartiras co sentido do gusto. Se por vestir máis informal, eu encantada. Pero se atas carmeliñas descalzas van máis sexys que a ti. As carmeliñas son monxas de clausura. E que? Que están clausuradas, vamos, que ninguén sabe como van porque non asoman a cabeza fora do convento. Do mesmo xeito que, como a ninguén as ve, poden ir como lles saia do hábito, sin que ninguén se escandalice, ni moito menos morra de aborremento. Era unha broma. Ve como así teño sentido do humor? Mira, estamos buscando outro perfil. Se que eu nunca visto así, sempre vou maqueiros. E minisallas? Encántanme. E as camisetas tamén. Gústame. Pois xa está. Camisetas todos os días. A ti non te coñezo de nada. Está falando comigo? Non, era aquí unha historia. Quen dixo que os homes non podemos facer dúas cousas ao mesmo tempo? Feministas de papundilla. Que dicías, perdón? Que podo vir en camiseta. Ah, xa. Non sei, é que non é só aspecto, é tamén unha cuestión de actitude vital. A actitude teño a toda. E currículum tamén, que non sei se fixou. Dous dos meus traballos gañaron os premios Laos, que veñen a ser os Goya do deseño. E outro foi seleccionado para os premios anuais. Tatuaxes tes? Perdón? Mira, a próxima vez que digas perdón en tono interrogante, xuroche que será o último que digas nesta entrevista. Perdón. Sen interrogante. Que o sinto, vaya, que non volverá a pasar. Entón as tatuaxes que? Se as deseño, nunca puxen, pero poden... Se as levas, muller, se as levas. Pois, non. Pero pon unha letra chinesa en menos de nada. Da igual, tampouco ia funcionar. Ou un símbolo celta. Deixa estar. Ou o logo da páxina, nun pulso ou nun nocello. Bueno, tampouco che ia durar moito. As tatuaxes son para toda a vida. Sí, pero a pel non, engurra. E ti... Deixa. Ainda non teño 40. Espera, volvemos outra vez ao mesmo da foto. Oi, está ben, xa fixen os 40, hai 2 anos. Pois entón xa non estás para que che fagan perder o tempo. Grazas por vir. Na oferta de traballo non dicía nada de idade. Pero vamos a ver. Tampouco pon nas portas das pastelerías que se absteñan os diabéticos. Pero que hai que saber ler entre liñas. Pero onde vai a topar alguén máis novo que teña tanta experiencia como a min? Non sei, onde viches o anuncio? En Infojobs. Son eu. A quen se lle correu poñer o anuncio en Infojobs? Pois que pode apuntarse calquera. E polo menos poñer de límite de idade, Leria, que non somos un sexo. Conta, forza. Ainda estás aquí? Mire, vostede mesmo dixo. Pet con Pet resistra máis de 10 millóns de visitas ao mes. 10 millóns de persoas que buscan parella para a súa mascota. Ou amizade, parella ou amizade. Exacto. Sabe o que significa iso? Que hai moito parvado no mundo, pero quen son eu para xulgar a quen me está facendo rico? Ten toda razón, pero tamén significa que nos sigue todo tipo de xente. Expertos no ciberespacio e tamén persoas que a duras penas se aclaran cun ordenador. Que nos están pidindo todos eles? Parella ou amizade para a súa mascota. Non o que buscan na páxina, senón o que esperan del. Digo eu, facilidade e innovación. Facilidade para topar con simple golpe de vista que é onde está cada cousa. E innovación para sorprenderos cada día, mesmo os que viven en internet. Sí, o que te digas. E agora se faz favor... Esta páxina alimentase do deseño e ten un nivel de exigencia que só lle pode proporcionar un experto. Eu son esa persoa. Ah, sí? E se tan boa es como é que estás no paro. O xornal no que traballaba desapareceu. Que mascota ten? Gato, can? Vesme cara de detrás dun can recollendo excrementos? Entón peixes? O único animal que tive na miña vida foi o porco onde metía os cartos cando era pequeno. Vaya, pensei que sendo creador dunha páxina sobre mascotas... Que? Tamén pensas que Amancio Ortega viste de Zara? Pois non, que non pantallas grandes. Pois sabe onde din que se liga moi? Claro, pois sei. Paseando cá. Na súa páxina falta un apartado que estea claramente dirixida a propietarios solteiros, co vantaxe de que en internet calquera mascota se pode pasear.
Sen recoller excrementos. Deseñamos distintas iconas que se moverán pola páxina como brincando por un parque. E cando dúas mascotas se acheguen, abrirás un chat automático entre os seus donos. Pode ser. Que non sei, Mariana, para este posto teña en mente outro perfil. Como saberá mellor que a ninguén, a clave do éxito está en saber adaptarse ás novas circunstancias. Non se vai arrepentir. Que pasa, mamón? Ben, mellor do que esperaba. Sí, o teño aquí. Espera que o abro. Oh, vaya, vaya! Pero que temos aquí? Sofía, en perigo de extinción como mínimo. Mirada felina. Esas son ya teñen que desarmar. Ademais das prácticas, fixo algo? Ben, se aprenderá. Logo contoche unha idea que me deu para a páxina. O ligódromo, un espazo onde os solteiros poidan pasear as súas mascotas de xeito virtual. Para ligar, iso. Moi bo, xa sei. Logo falamos. Era unha usuaria da páxina? Non, outra candidata para o posto. Moi ben, Mariana, grazas por vir, xa te chamaremos. Non fai falta que me chames, estou aquí. Sí, empeza a resultar molesto. Pero vai darme o traballo, non? Hai un momento estaba convencido de que eu era a persoa ideal. Espera. Como foi que dixeches? A clave do éxito está en saber adaptarse ás novas circunstancias. Pero acaba de contarlle o seu amigo a miña idea para que os donos poidan ligar. Iso que lle gustou. Sabes o que non me gusta? Os individualismos. A miña idea. As ideas non son de ninguén. Claro que sí. Que xa te chamaremos. No, por favor, necesito este traballo. Pois bule, muller, que ainda chegas a máis entrevistas. Teño 2 fillos, como vou facer para mantelos? Pero a min que me dis, pide o home que che bote unha man ou algo. Morreu, hai uns meses, estou eu soa. Soa? Completamente. Pois aínda peor. Con que nías deixar os teus fillos cando tiveses que viaxar? Viaxar? A onde? Pois non o sei, onde requira o teu traballo. E dende cando viaxe unha diseñadora gráfica? Se te podría traballar dentro da casa. Venda por riba con exigencias. Mira, que non quero chamar a seguridade. Non, entendeume mal. Ou quero dicir que expliqueime mal. Estou disposta a traballar do que sexa, onde sexa, cando sexa. É que tes moito currículo, deixaríasme quedar mal. Iso é imposible. Vostede é o dono, pode facer e desfacer o seu antollo. Exacto. Xa te chamaremos. Por favor, déame unha oportunidade. Por favor, yo pido. Non sei. Mantés algunha relación neste momento? Non. Tes intención de facelo? Non. Mais fillos? Non. Estás nalgún sindicato? Non. Tes simpatía por algún sindicato? Xa non. Boa rampada. Canto hai que morreu o teu home? 6 meses. Vaya. Pois estades moi guapos nesta foto que ti mesma dis que foi o domingo pasado. Ai, a seguridade do Facebook. Canto teñen que aprender. Podo explicalo. Eu tamén. Mentes co da tua foto, mentes co da idade, mentes co de que es viúva. Para min que tes un pequeno problema coa mentira. Dixen pequeno. Mire, estamos os dous no paro, están a punto de quitarnos o piso, xa non sei que facer. Veña, Mariana, ten un pouco de pudor. Se Xa non. cadra... Foi un pouco duro contigo, pero entendo. É que teño que asegurarme de que a xente que contrato me vai responder sempre. Xúrolle que se me dá este traballo non vai ter nunca unha empregada máis fiel que a min. Palabras, Mariana, todo palabras. Non sei que máis teño que facer para convencelo. Aquí pon que sabes bailar a muñeira. Perdón? Volveu o tono interrogante, como non? Quero dicir que iso non está no currículo. Está no Facebook. Non quererá que baile. Bueno, non son eu o que ten 2 fillos que alimentar. Pero bailar non é un requisito para o traballo. Digamos que é unha cuestión de confianza. Pero fai moito tempo e non me vai sair ben. Ou sexa, que tamén mentiches con iso. E que se lle vai facer?
Hola. Hola. Sí, que desexas? Non sei, díxome miña nai que viñera. A túa nai? Sí. E a túa nai é? Ave María Purísima! Pero ti es Breogán, o fillo de Cuca. Sí. Non te coñecí porque contaba contigo ás 10. E xa é a 1. Pensei que xa non viñas. Pero non te preocupes. Non pasa nada. Aquí a xente tamén cumpre cos horarios. Así. Benaventurados e puntuais. Ai, que alegría ver. Pasou tanto tempo que guapo estabas de mariñeiro na comunión e notaxe na confirmación que che escollera eu estes pantalóns. Pero agora tamén estás moi guapo, así, vestido, a moda. Ai, Xesús, pero non estás un pouco incómodo, así sentado? Si, a ver, trouxetes o teu currículum? Si, Breganciño. O currículum! A ver, sí. Que curtiño. Ah, moi ben, Breogán. Curtiño, así é máis do de ler. Só tes FP administrativo. Xa me contou a túa nai. 6 anos para sacar a mesma FP. 6 anos? Como non saber as materias? Xa decía eu que as notas son unha cousa e o que ti sabes é outra. Sí. Bueno, o que importa é que a sacaches. Non tes experiencia laboral ninguna. Pois mira, mellor, así non ves con vicios. Xa lle dixen a túa nai. É sencillo. Saen as oposicións, ti apuntas, facemos o perfil da praza para que caden contigo. Poñemos os 6 anos de FP como requisito. Cando sean as preguntas, ti preséntaste, nos aprobámoste e pronto. Xa lle dixen a túa nai que por mí o que faga falta, sí? Menos mentir, que é pecado, o que faga falta. Si, a ver... vamos a comenzar. Tes preferencia por algunha consellería? Non sei. A ti que che gusta? Que a ti que che gusta? Saír. Ah, pois, para medio ambiente, a tramitar expedientes de incendios, licencias de caza, de pesca... Mira que bonito, e incluso vas poder dar paseos polo monte, rodeado de ecoloxía rural e mariña, sí? Non. Non? Sí. Sí? Sí que non. Ah, xa. Pois vamos a outra consellería. Van a sair prazas en... Economía, sí. Non. Non? Sí. Sí? Ah, xa, que non. Sanidade? Podeche tocar en servicios periféricos, centrais ou atención primaria. Non. Non? Sí. Sí? Ah, xa, que non. E traballo e benestar? A verdade é que traballo non é moito traballo. Contra o que parece é máis incómodo o benestar. Hai moitas reclamacións, moitos expedientes, moita xente maior que en realidade non sabe ben o que necesita. Xa vería eu que non te tocase en benestar. Senón traballo que é máis descansado. Sí? O que pasa é que na Consellería de Traballo o que dan máis traballo é a xente sen traballo. Ali están eles, ere que ere. Sí? Non. Xa, non que non. Sí? Sí. Xa te vou entendendo mellor. É que hai tanto que non te vi, que claro, é como se non te coñecera. Ai, Breganciño, tes toda a túa nai, preocupada de que vai ser de ti. Pero claro, agora non hai nada. Hai que tomalo con resignación, sí? O que pasa é que non sei. Disme economía, non. Sanidade, non. Traballo tampouco. Non sei. Ai, Breganciño, non me podes axudar? Toco o baixo. Como que tocas o baixo? Sí, o baixo. Non entendo. Que toco o baixo nun grupo de música. Ah,
si, home, o baixo. Os nenos de agora gustavos moito a música. A miña Clara é igual. Lembraste da Clariña, que ida de xuntos á misa? Ela tamén está coa música todo o día. Pero claro, a música está na Consellería Cultural. A ver, díxame. Aquí está, a GADIC, Axencia Galega de Industrias Culturais, Música, Teatro e Cine. Moito máis divertido que estar en calquera consellería. Vas coñecer actores, músicos... Luís Tosar. Coñeces a Luís Tosar? Eu si, tirei unha foto con el nunhos premios. É moi famoso, si? Depende. Ai, grazas a Deus. Xa pensei que non ías dicir máis que si, e non. De que depende, Breganciño? Que horarios hai? De 8 a 3, como todos, e o resto do día, libre. Non. Non! Non, ás 8 non. Porque se sai un venres e volvo un lunes ás 8, non me dá tempo. A que? A nada. Pero Breganciño de venres a luns. Chegas ás 8, picas ás 8, como todos, e logo vas tomar un café ou volves pa cama, que te sacas a carón. Que non me dá tempo. E se teño ensaio co grupo? Vos ensaiades ás 8 da mañá? Non, pero hai que estar frescos para ensaiar. Home, pois, non sei. Quizá no Centro Dramático Galego, que traballan máis polas tardes. Que polas tardes non podo, que teño ensaio co grupo. Todas as tardes? Non, pero cando ensaiamos é polas tardes, e teño que ter os luns libres. Pero, Breganciño, como vas a tener os los libres? Que é unha praza de funcionario? Que non queres ir aí? Vale, pois entón volvemos a GADIC. Creo que as luns nos poderías faltar pedindo moscosos. Iso que? Son días que dis que non podes ir e non vas. Pero claro, non chega. Podes coller unha baixa. Claro, unha baixa. E entre baixas e moscosos vas ligando os luns. Sí? Unha excedencia. Pero ti sabes o que é unha excedencia? Sí, o iño a miña nai. A excedencia é como o C. Tes que gañalo. Non podes chegar a coller unha excedencia. Sí? Sí que? Sí, que era unha excedencia. Podes tela, sí. Pero necesitas levar un tempo traballando para collela. Hai que empezar polo principio. Saen as oposicións, ti apuntas, facemos o perfil da praza para que cadren contigo. Poñemos os 6 anos de FP como requisito. Cando estén as preguntas, paso xa sen, ti presentaste, nos aprobamoste e pronto. Que hai que facer? Pois supoño que empezarás facendo fotocopias. Non. Non! Non. Non que? Sí, sí. Non. Ai, Breganciño, que non entendo nada. A ver, eu non estudiei FP. 6 anos de FP. Eu quero ser independente. Poder ir a miña bola. Se eu estudei, foi para algo. E non para ser un pringado. Sí. Sí. Sí, digo que non sei. Querelo todo. Pois nin fotocopias, nin as tardes, nin os luns, nin as 8. Pero Breganciño. Non me chamo Breganciño. Pois Breogán. Non me chamo Breogán. E como? Son MC Macoma. Son MC. Si, iso ten que ver co baixo. Sí e non. Si e non. Co si e co non. Por separado. Xa me perdo. Se nos contas, xa me crucificas. A ver, eu vou aos locais e pincho a miña música e a xente flipa conmigo. Eu flipo mogollón, porque é unha movida interactiva e iso é o que mola. Interactiva. Pois mira, Belaquín, nin oposicións, nin gaitas. Ti pides unha subvención. Subvención para o desenvolvemento e produción de contidos interactivos. Ves, o teu sitio é a GADIC. Queres librar os luns? Sí. Sí. Sen madrugar? Sí. Sen fotocopias? Sí. Se non hai como falar para entenderse. É que os novos falades dun xeito moi raro. A ver, pois unha subvención. Sí. Non. Non? Como que non? Non sei. Eu que sei. Pois fala ti con ela. Non, sí. É miña nai, quero falar con vostede. Sí, Cuquiña. Mira, custou, pero xa está. Que non o posite, que nin sacando a praza acabemos con este purgatorio. Eduardo, mira, saen as subvencións, ti apúntale, facemos o perfil da praza para que cadren con el. Ponemos os 6 anos de FP como requisito e cargamos de puntos os criterios de valoración artística e interese cultural.
Exactas Pascuas. Ti preséntalo, nos aprobámoslo e pronto. Que sí, que xa te dixen que por mí o que faga falta. Sí? Menos mentir. Que pecado. O que faga falta. Que sí, confía en mí, sí. Ata logo, cuquiña. Aburiño. Xa amañou de excedencia ca miña nai? Ah, sí? Sí, chámase o meu método. Só pode quedar un. Sabes en que consiste? Pois non. Consiste nunha autoeliminación entre candidatos. Consiste en deixalos sós nunha sala. Todo o tempo que sexa necesario. Ata que un deles gañe. O que máis aguante, o que resista, o que permanezca dentro da sala, despois de subirlle a temperatura a 45 grados. Máis tarde, baixala ata os 10 grados baixo cero. Despois, porlles música estridente a máis de 120 decibelios. E non hai dúbida. O que aguante, o que resista, ese é o que está preparado para aguantar a presión do día a día na empresa. Va que brillante? Pois inventeino eu. Por iso son o mellor. Por iso todas as empresas de traballo temporal de recursos humanos queren que traballe nelas. E por iso este posto que ofrecedes vai ser para min, sen ningunha dúbida. Va que sí, campeón? Pois, verá, eu non estou capacitado para tomar ese tipo de decisións. Sí, non hai máis que observarte un pouco para saber que non estás capacitado. E como non teño ganas de perder o meu valioso tempo cun incapacitado, dime cando vai vir o teu xefe. Verá, en primeiro lugar, penso que non debería chamarme vostede a min desa forma. En segundo lugar... Un momento. Como non tes ningunha capacidade, vou deixar que elixas entre dúas opcións. Prefires que te chame incapacitado ou que te chame simplemente parvo? Pero, disculpa que te cortara. Que me tiñas que dicir en segundo lugar? Sí, verá, é sobre o xefe e a entrevista. A cuestión é que non vai vir. Que? Como que non vai vir? Que hora é? Como? Que hora é? Non entendes a pregunta? Sí, son exactamente as 12:03. As 12:03? Moi ben. Vouche explicar moi devagar para que entendas. Eu tiña unha cita co teu xefe ás 12. Eu estaba aquí ás 12. Polo tanto, eu cumprí co meu deber. Así que agardo que o teu xefe teña unha boa excusa para faltarme a min ao respeto desta maneira. Por exemplo, que estea morto. Está morto. Non, creo que non. Ainda o anaco, ainda estaba. Entón, se non está morto, por que diaños non está aquí facéndonos a entrevista? Esqueceuse. Que? Sí, verá, é un home tremendamente ocupado e hoxe tiña unha xuntanza extraordinaria cos directivos. Tamo mesmo! Como se tiña unha reunión corrente. Eu estou aquí. Este posto que ofrecedes vai ser para mí e quero que me fagades a entrevista agora. Chamo. Perdón? Que o chame? Non podo facer iso, tenme prohibido. Mira unha cousa, escoita. Ti tes testículos? O que? Tes testículos ou non tes testículos? Si teño, por suposto. Queres conservalos intactos? Sí. Pois se queres conservalos intactos, colles o teléfono, chama ao teu xefe e dille que me faga a entrevista agora, pero que non teño todo o tempo do mundo, Vale. Non había por que porse desa forma.
Sí, señor Fernández? Sí, son eu, verá. Está aquí o candidato para o posto de responsable de recursos humanos e estáme a pedir encarecidamente se vostede se fose tan amable de facerlle a entrevista. Non, quedo que non podería vir ningún outro momento. Por favor, señor Fernández, fagao por min. Por favor, por favor, por favor. Se o fai, podo traballar incluso máis horas de balde. Sí, os domingos tamén, por suposto. Grazas, moitísimas grazas, agora yo digo. O señor Fernández pregunta se non lle importaría facer a entrevista a través do teléfono. Por min, como se quere facela a través dunha ouija. Pero que empeza a preguntar que xa son horas de ir a comer, Di que estaría encantado, por suposto. Entendo. Entendido. O señor Fernández di que ele me formulará unha pregunta. Eu lla transmita a vostede, vostede me dé a súa resposta e eu lla dé a él. E así sucesivamente. Bla, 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 bla. Di que empeza a preguntar dunha vez que xa me estou empezando a fartar. Di que é un método moi atinado, por suposto. Entendido. Primeira pregunta. O señor Fernández pregunta por que quere o empleo. Que por qué? Sí. Por que vai ser? Porque pagades ben. En canto te pago mellor, xa podedes ir tomar vento. Veña, dixe iso. Di que sente vocación de servir á empresa e que as condicións económicas parecenlle moi atractivas, claro. Sí. Seguinte pregunta, escoito. Entendido. O señor Fernández pregunta que experiencia ten. Experiencia? Sí. Pois traballei durante anos nunha rede de narcotráfico. Que tempos aqueles? Di que traballou durante anos no sector farmacéutico. E máis tarde nunha rede de contrabando de armas. E máis tarde no sector de seguridade nacional. E penso que nun futuro próximo pasarei unha tempada no cárcel. E di que sente curiosidade polo sector de institucións penitenciarias. Porque empezo a perder a cabeza. E cando eu empezo a perder a cabeza, perdo a cabeza. Pero tamén noto como o meu cerebro manda ordens de coller o primeiro obxecto punzante que vexa e facerlle dano o primeiro bolseiro incapacitado. Non, nada, señor Fernández, non é nada. Unha vespa, iso, só foi unha vespa. Sí? Ah, hola, nené. Que tal no colo? Castigaronte sen recreo? E por que viña a prenda? Pegaches unha nena? Iso non se fai, meu amor. As nenas hai que darlle bicos. Si, ceo, biquiños. Agora continuamos, señor Fernández. O candidato recibiu unha chamada. Si, quérote. Meu rei, pero pórtate ben. E por iso, papá, gasta tanta pasta e pagas internado. Veña, quérote, chao. Meu fillo, ten 8 aniños, e tan lindo. Salió o pai. Xa podemos continuar, señor Fernández. O candidato recibiu unha chamada do seu fillo. Sí, o meu fillo. Pero que traballada a entrevista esta? Que por que quero poso? Que experiencia teño? E de tomar... Non, señor Fernández, non son berros. Non. Ben, si son berros. Pero é a radio iso, un debate sobre política. Xa sabes como se poñen algúns xornalistas coa política. Seguinte pregunta. Sí, entendo. Está seguro que quere preguntarlle iso? Seguro? Sí, xa ya digo. O señor Fernández pregunta como se definiría a sí mesmo. Que como me definiría a mí mesmo? Sí. Pois eu definiríame como un home. Un home que sabe en cada momento que quere. E que neste momento o que quere é sentarse aí. Onde estás ti? Veña, fora!
pero... Fora! Vale. Sí, señor Fernández, agora continuamos. O candidato está a pensar a súa resposta. E agora deixame falar directamente co Parvo SC. Pero non podo facer iso. Que me deixes o teléfono. Sí? Hola, Fernando. Son o candidato. Eu definiríame a min mesmo como un profesional con 20 anos de experiencia. Sólida formación. Habilidade probada para establecer liderado de grupo. Proactivo, con visión estratégica a longo prazo. Tamén son bastante agresivo. Con facilidade para implementar equipos altamente competitivos. Sí, señor Fernández, penso que sería un posto que se adaptaría perfectamente ás miñas condicións. Pero antes de falar das condicións económicas, quería engadir unha cousa. Estou moi enojado por facerme vir ata aquí a perder o meu tempo e por riba a ter a pouca vergoña de non aparecer. E como non consinto que xoen comigo desta maneira, voulle dicir unhas cousas. Sei onde vives, sei onde traballas, sei a que colexo van as túas fillas. Así que procura non estar nunca tranquilo de aquí en adiante, porque che van sobrar razóns para estar sempre alerta. Escoitáchenos? Chao, imbécil. Toma.